A Pobra do Caramiñal vén de repartir 1.200 caramiñas aos primeiros gañadores da campaña Volta ao Nadal, Volta nas Caramiñas, promovendo desta maneira as compras de Nadal na Praza de Abastos. Mercar na Praza de Abastos da Pobra ten premio. 7 persoas foron as primeiras en recibir os vales de campaña impulsadas pola Concellería de Promoción Económica, cun total de 1.200 caramiñas repartidas entre os gañadores. Estamos encantados por moita cuestións. A primeira é pola alta participación que hai. Está habendo moita participación de xente que quer, que compra, que merca nesta Praza de Abastos ese produto de calidade e que participa. E como non, pois temos aquí aos primeiros premiados. A concelleira Amparo Cerecedo fixo entrega dos bonos, os cales se corresponden cun primeiro premio de 400 caramiñas, 2 segundos de 200 e 4 terceiros de 100. Os gañadores poderán empregar estes vales ata o 24 de decembro para mercar produtos das ceas de Nadal no propio mercado. Primeira vez que me toca algo, é ver se sigue tocando, nada máis. E gracias polos premios, é un bon proxecto para que podas aliviar un pouquiño a túa carteira tamén. Segundo Cerecedo, con esta iniciativa buscase un dobre obxectivo. Por en valor e dar a coñecer a variedade de negocios que hai na Praza de Abastos e impulsar as compras nos mesmos nas festas de Nadal. Animalos a que consuman, a que gasten, teñen ata o día 24 para comprar o produto para a cea de Noiteboa e, como non, animar a seguir participando porque, como ben sabedes, teremos un segundo sorteo para a cea do 31 de decembro. A campaña continuará ata o sábado 20 de decembro e o segundo sorteo celebrarase o luns 22, co mesmo reparto de premios, que nesta ocasión poderán usarse, tal e como resaltou a concelleira, ata o 31 de decembro para as ceas de Noitevella.